Claro, porque eu, digamos que ese foi o meu primeiro personaxe así importante. Despois fun facendo moitas cousas e o máis, para min, co que máis eu me identifico e máis cariño lle teño, quizáis, sexa a Novita e a Doraemon, porque empecéi sendo Novita, despois tiveno que deixar por motivos persoais e despois, cando se xubilou Doraemon, que esas cousas tamén pasan. Xermana Carballido, sí. A miña compañeira e amiga Xermana Carballido, pois xubilouse e entón veu outra temporada máis e non había Doraemon. E eu hacía 2 temporadas que non estaba na serie por motivos persoais, porque quedei embarazada, estaba cun embarazo de riesgo, e entón a nena, cada vez que eu berraba no atril, alporizábase toda, empezábame a dar patadas. Estamos todos aí, no, Ana, non berres, non. Que pasa aí? Non. Sí, porque era, claro, eu tiña que berrar, tiña que llorar, Doraemon e Novita pasan medio capítulo berrando e chorando, entón, claro, tiveno que deixar, dixen, non pode ser, non podo continuar facendo isto, porque xa estaba moi avanzada e a nena estaba non entendía que pasaba por aí fora. Había moito jaleo. Claro, e entón deixeino. E despois, anos máis tarde, deume moita pena tomar esa decisión, ademais. Foi unha decisión que me costou moito tomar, porque para min era... Tiñalle especial cariño a Novita. Foron moitos episodios, moitos... e moito aprendizaxe, porque cando faz un personaxe que dura tanto tempo, que ten tanta... Pois vas medrando ti tamén como actriz e vas, vivindo tantas cousas que casi que o tes como que é teu, non? E entón, pois, dache moita pena dicir, non podo facer isto, teño que deixalo.